O xeito desta comparecencia de prensa é valorar en nome do Bloque Nacionalista Galego o Real Decreto Lei sobre Reestruturación Financiera que aprobou o Consello de Ministros hoxe a mañá. E permitídeme que resuma as consecuencias deste Real Decreto Lei en tres grandes puntos. En primeiro lugar, legaliza a estafa da que foron víctimas os suscriptores de participacións preferentes. En segundo lugar, consolida un modelo consistente en sanear con cartos públicos, con cartos de todos, a banca privada, facendo repercutir as súas perdas no conxunto da sociedade. O goberno aposta por crear un banco malo que asuma, que xestione os activos depreciados da banca privada comprometendo recursos públicos, aposta, insisto, por un banco malo, en vez de apostar por un banco bo, por unha banca pública que financie realmente a economía productiva que restitúa os fluxos de crédito. E en terceiro lugar, este Real Decreto Lei abre claramente as portas a unha situación de oligopolio, de concentración en poucas mans no sector financiero e abre as portas deste xeito á liquidación do sector financiero galego. Polo que respeita o primeiro punto, as medidas que contempla este Real Decreto Lei a respeito das suscripcións de participacións preferentes, no decreto se contempla que os suscriptores de participacións preferentes só poderán percibir polos seus activos o seu valor de mercado máis, como máximo, un 10%. É dicir, esta medida pode supor pérdidas de até un 70% a respeito do valor inicial desas participacións. O mesmo tempo que deixa os suscriptores de participacións preferentes nunha situación de total desprotección xurídica, dado que o FROP pode impoñer un canxe obligatorio por outros produtos e, ademais, os afectados non poderán recurrir. En definitiva, legalízase o engano masivo do que foron víctimas en Galiza dúcias e dúcias de miles de pequenos aforradores. Legalízase a expropiación dos seus cartos a través dunha estafa cometida pola banca. En definitiva, o goberno español sitúase ao lado dos estafadores, ao lado da grande banca de casino responsable desta crise, e dá as costas, deixa nunha situación de total e absoluta desprotección os estafados. E esta situación ten responsáveis políticos, ten cómplices, e os cómplices chámanse Mariano Rajoy e Alberto Núñez Feijóo. Por outra banda, este decreto concede poderes excepcionais ao FROP, créase de feito unha legislación de excepción a TOC para que o FROP poida reestruturar o sector financiero o seu arbitrio, podendo mesmo intervir e liquidar entidades baixo criterios subxetivos, aínda que cumplan coa ratios de solvencia. Só se salvarán, según o texto deste Real Decreto Lei, as entidades sistémicas. En definitiva, só se salvarán os grandes bancos. Está perfectamente claro a que intereses pretende servir o goberno. Só se salvarán os grandes bancos. E a través desta vía ábrese a porta para a liquidación de entidades que en Galiza e para Galiza son sistémicas, porque son imprescindibles para que Galiza poida ter un sector financiero propio e, polo tanto, para evitar tamén a expropiación do noso aforro, para evitar que o noso aforro emigre. Por último, o ministro señor de Guindos simplemente pretende tomar por tontos o conxunto dos cidadáns, dicindo que con estas medidas o que se pretende é evitar a repercusión na sociedade dos costes do saneamento da banca. Os activos tóxicos da banca pasan a ser xestionados por unha entidade pública, polo FROP, que ademais terá que engordar a débeda pública nada máis que por 20.000 millóns de euros para proceder ao saneamento con recursos públicos dos activos
tóxicos de Abanca. Por lo tanto, frente as palabras do señor de Guindos, serán os contribuintes os que paguen as prácticas de casino da grande banca. Cales serán as consecuencias? Menos sanidade, menos ensino, para con cartos públicos, con cartos de todos os contribuintes, sanear a grande banca privada. En definitiva, o goberno sitúase ao lado dos estafadores. Por lo tanto, anuncio-vos que o Bloque Nacionalista Galego vai votar en contra da convalidación deste Real Decreto Lei no seu trámite no Congreso dos Diputados. O Bloque Nacionalista Galego vai traballar cóbado a cóbado coa sociedade para contestar as medidas contidas neste decreto que terán consecuencias gravemente antisociais, e poñémonos xa desde agora mesmo a disposición das plataformas de afectados polo engaño masivo que supuso a emisión de participacións preferentes, para, traballando cóbado a cóbado con elas, evitar que se consume esta expropiación a través da legalización dunha estafa.